Dende a súa constitución hai medio ano, a Mesa pola Infancia e Adolescencia de Ribeira desenvolveu varias xuntanzas das distintas comisións que a integran para recoller as inquedanzas e suxestións dos distintos axentes que traballan coa mocidade. Desta volta, tocoulle a quenda a Comisión de Ocio, Deporte e Cultura. Aquí estamos hoxe para reunirnos con diferentes entidades relacionadas co ocio, co deporte, ca cultura. E por que tema de comisións? Porque constituímos unha mesa de infancia e adolescencia en Ribeira. Esa mesa ten diferentes comisións, esta ten do social, ten xurídica, ten, bueno, pois da policía, e o que estamos hoxe facendo é darlle á poboación coñecemento do que estamos facendo en esta mesa. A mesa constituíse fai 6 meses, o sea, xa levamos un traballo previo e o que queremos agora é seguir pois medrando, que todo o mundo saiba en que consiste a Lei da Protección á Infancia, chamada LOPIBI, a verdade que, aínda que esta é a primeira reunión no sector de ocio, pois xa se fixo a do sector social, xa se fixo a do sector de educación, e a verdade é que, estamos moi satisfeitos porque está tendo moita repercusión en Ribeira e en Galicia. O obxectivo destas xuntanzas é seguir a desenvolver o programa marcado pola Mesa, con 5 obxectivos principais, que teñen a seguridade e o benestar da mocidade como base. Nos marcamos os 5 obxectivos, que é un pouquiño ver unha guía de recursos de Ribeira, en que podemos mellorar para que a infancia e a adolescencia se sintan seguras, pois que nos coles sea un contorno seguro e que a figura do delegado de benestar pois funcione ben. A verdade que está salindo todo de maravilla, estamos contentísimos.